Unanimidade no pleno de Pontevedra para demandar a gratuidade das peaxes entre Curro e Figueirido na autoestrada AP9. A moción partiu do PP, que aceptou dúas emendas para conseguir o apoio de BNG e PSOE, mentres os nacionalistas reclamaron que se eliminara a mención á variante de Alba. Os socialistas pediron que a peaxe de Curro, plantexado polos populares, se sumara a de Figueirido. Que tal saúdos? Buscan os autores dunha brutal agresión en Ribeira. Trátase dunha agresión a un mozo que tivo lugar na madrugada do pasado domingo. Ao parecer, a pelexa producíase ao remate das festas na honra da Virxe da Guía en Carreira. Os seus autores serían 3 menores de idade duns 16 anos. O Concello de Moraña actuará na cuberta dun local social, 2 palcos e varios lavadoiros para corrixir os impactos paisaxísticos. As obras realizaránse nas parroquias de Saiáns, Amil e San Lorenzo no marco dunha axuda concedida pola Xunta. As actuacións requirirán dun investimento de 70.000 euros. Os viñedos de Rías Baixas están a vivir días críticos pola combinación das últimas chuvias co inicio da floración. Isto está a provocar a aparición de mildio dun xeito moi preocupante en moitas viñas. Na zona do Salnés, a afectación desta enfermidade en determinadas parcelas chega ao 40% da produción prevista para este ano. O Arousa Fútbol 7 fixo vibrar durante esta fin de semana o Concello de Ribadumia. Finalmente foi o Barça o que se fixo coa final celebrada este domingo na Senra. Os blaugranas gañaron o Valencia 3-0. O equipo catalán chegou á final invicto. E a banda de música e a Radio Municipal de Valga celebran o seu 25 aniversario. Para conmemoralo, no municipio reuníronse unhas 500 persoas, entre seareiros da agrupación musical e ointes da emisora. Foi nun acto festivo no Parque Irmáns Dios Mosquera, no que houbo tamén gastronomía e moitos xogos. Son algúns dos asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E comezamos falando da AP9, unanimidade no pleno de Pontevedra para demandar a gratuidade das peaxes entre Curro e Figueirido na autoestrada do Atlántico. A moción partiu do Partido Popular, que aceptou dúas emendas para conseguir o apoio de BNG e Partido Socialista. Mentres os nacionalistas reclamaron que se eliminara a mención á variante de Alba, os socialistas pediron que a peaxe de Curro, plantexada polos populares, se sumara a de Figueirido. Solicitar a gratuidade das peaxes da AP9 próximas a Pontevedra une os 3 partidos da Corporación Municipal. Houbo unanimidade a hora de reclamar a gratuidade do treito entre Figueirido e Curro. Que une el polígono de Barro con Pontevedra. No solo hace más competitivas a las empresas, sino que también hace más fácil a sus trabajadores poder ir. El segundo es porque une toda el área y toda la comarca del Salnés con Pontevedra, es decir, estaríamos más cerca Pontevedra con el Salnés y el Salnés con Pontevedra, lo cual es beneficioso para todos. Y en tercer lugar, porque restringe el tráfico en un área muy importante, que es la carretera, la mal llamada carretera de Villagarcía. A moción partiu do Partido Popular, solicitaba a eliminación da peaxe de Curro, pero o Partido Socialista puxo unha emenda sobre a mesa, incluir o treito de Figueirido. A pesar do seu voto a favor, os socialistas recordaron que a concesión da autoestrada foi ampliada ata o 2048 polo goberno de José María Aznar. Isto tamén é unha historia dunha mentira, a o Partido Popular escrito con 3 pés, non con unha, como se ve habitualmente por aí. A privatización aos amigos, peaxes á alza e prórroga hasta o ano 2048. O BNG tamén apoiou a proposta do PP que se trasladará ao goberno central. Pola súa banda reclamaron os populares un cambio no texto orixinal, que se retirará a mención á variante de Alba. Segundo o PP, a gratuidade deste treito da AP9 faría esta infraestrutura menos necesaria. Obviamente por nós non vai quedar. É unha cuestión descontextualizada, bueno, sabrá que non propón, porque é un tema xa antigo, pois que si as motivacións que fixo o portavoz do PP pois son aceptáveis,
e, polo tanto, nos vamos a votar a favor. No pleno de hoxe tamén tomou posesión a nova concelleira do Partido Socialista. Carmen Hermós substituirá a Paloma Castro trala a súa marcha ao Parlamento de Galicia. O Goberno de Rianxo, formado en minoría por Rianxo en Común, someterase a unha cuestión de confianza despois de que o resto de grupos con representación na corporación, PP, PSOE e BNG, tomaran no último pleno a súa proposta de orzamentos para este 2024. De non saír adiante, o resto dos grupos dispoñen dun prazo dun mes para presentar unha moción de censura. No pleno do pasado xoves, os votos en contra do Partido Socialista, do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego votaron por terra a aprobación dos orzamentos municipais presentados por Rianxo en Común. A decisión que colleu por sorpresa o equipo de goberno provocou o anuncio do alcalde Julián Bustelo de que se sometería a unha cuestión de confianza para sacar adiante o documento orzamentario. Non nos queda outra, efectivamente, que dar o paso que damos, que volver a someter ao pleno a confianza na alcaldía e se non prospera, pois que a oposición, se o estima oportuno, pois que tome o camiño que teña que tomar e se pensan que efectivamente, como se comenta, non, que este goberno pois está nunha deriva autoritaria, que non quere negociar, que está nunha deriva de falta de xestión, etcétera, etcétera, sinceramente, non, o que se espera é que se busque outra solución, se é certo que nós non a podemos dar, ainda que, insisto, durante todo este tempo o que vimos facendo é falar cos grupos, buscar ese diálogo, buscar ese entendemento, pero atopámonos de maneira continua con onde dixen Diego, dijo, e cambiamos dun día para o outro. Parece que sempre estamos, unha vez que hai certo consenso, certo entendemento, pois vamos con algo que volva a xerar conflito, que volva a subir o precio respecto do que estábamos falando. Entón, bueno, así sinceramente é difícil que ese diálogo que se demanda, que se pretende, dea vos frutos, non? Dende o goberno local entenden que é preciso desbloquear a aprobación dos orzamentos ante as necesidades do Concello, que leva 3 anos cos presupostos prorrogados. Neste 2024 as necesidades son outras, polo que consideran prioritario contar cuns orzamentos adaptados á realidade actual. O que non imos asumir ahora é esa situación de bloqueo respecto do eido administrativo, cando ademais hai ferramentas para poder sair dela, non? Se levamos os orzamentos a pleno nesta altura, se dedicamos os últimos 2 meses prácticamente xunto cos departamentos técnicos a traballar neles, etcétera, etcétera, é porque entendemos que é fundamental dotarnos deste orzamento, non? Un orzamento, como dixo, que van a incrementar un 22% o orzamento de 2021, é un orzamento que reflexa mellor que o prorrogado a realidade do gasto. A intención do rexedor é convocar xa para este venres un pleno extraordinario, no que se someterá a esa cuestión de confianza, poñendo o seu cargo a disposición da corporación. En caso de que non prospere a cuestión de confianza, os grupos da oposición poderán formular unha moción de censura e propoñer un candidato alternativo á alcaldía. As policías local e nacional de Ribeira solicitan a colaboración cidadá para a localización e identificación dos presuntos autores dunha brutal agresión a un mozo na madrugada do domingo. Ao parecer, a pelexa producíase ao remate das festas na honra da Virxe da Guía na capela na parroquia de Carreira. Segundo indican fontes policiais, trataríase de 3 menores de idade duns 16 anos. O mozo agredido sufriu lesións de consideración no seu rostro e mesmo chegou a perder varias pezas dentais. Seguimos con outros asuntos desta xornada. O Concello de Moraña actuará na cuberta dun local social, 2 palcos e varios lavadoiros para corrixir os impactos paisaxísticos. As obras vanse realizar nas parroquias de Saián, Samir e San Lourenzo no marco dunha axuda concedida pola Xunta. Moraña recibirá unha achega da Xunta de Galicia de algo máis de 33.000 euros para corrixir o impacto paisaxístico de varias construcións do municipio. En concreto, renovarán a cuberta e a fachada do local social do Buelo, actuarán nos palcos de música dos lugares de Saiáns e Corrigatos, renovarase a fonte de Vilacova en Amil e reformaránse 3 lavadoiros na parroquia de San Lorenzo. Este é un programa dentro da Consellería de Medio Ambiente que precisamente trata deso, de corrixir pequenos defectos que teñen
digamos, o patrimonio tanto natural como cultural como de edificios municipales para que con este tipo de subvención se corrixan esas deficiencias e, por lo tanto, axudar os concellos dentro da política que ten a Xunta de Galicia en colaborar con todos os concellos da provincia de Pontevedra neste caso e de Galicia en xeral. As actuacións requirirán dun investimento total de 70.000 euros, dos que as arcas municipais asumirán a metade. Unha vez máis, a Xunta volva a axudar ao Concello de Moraña a intentar reformar a estes locales sociales que o Concello de Moraña sí que son moi necesarios, así como ademais como outros, como comentaba o delegado, lavadoiros que temos tamén que reparar, algúns palcos tamén de música. Tamén se beneficiarán desta liña de axudas os concellos de Portas e Valga. E a Deputación da Coruña abre o prazo de presentación de candidaturas aos Premios PEL 2024. Nesta sexta edición destes galardóns que pretenden recoñecer as mellores empresas da provincia, outorgaránse 4 distincións. As xa clásicas categorías de mellor iniciativa empresarial nova e consolidada súmanse este ano a de mellor iniciativa empresarial verde e mellor iniciativa transformadora do rural. Esta última a proposta do xurado. A gañadora en cada unha delas recibirá un premio dotado con 18.000 euros. O prazo de presentación de candidaturas estará aberto ata o 18 de xuño a través da plataforma Subtel. Cada entidade candidata deberá presentar unha memoria acompañada dun enlace a un vídeo sobre a actividade da empresa. As bases poden consultarse no apartado de emprego da web da Deputación da Coruña. Os viñedos de Rías Baixas están a vivir días críticos pola combinación das últimas chuvias co inicio da floración. Ampliamos despois da publicidade. Aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas. Os viñedos de Rías Baixas están a vivir días críticos pola combinación das últimas chuvias co inicio da floración. Isto está a provocar a aparición de mildio dun xeito moi preocupante en moitas viñas, porque con tanta auga os viticultores non dan atopado o momento axeitado para aplicar tratamentos preventivos contra esta enfermidade. Na zona do Salnés, a afectación do mildio en determinadas parcelas chega ao 40% da produción prevista para este ano. Con todo, os expertos explican que en moitos casos aínda estamos a tempo de atallar o mildio xa a nivel curativo. As previsións meteorolóxicas para esta semana apuntan a unha mellora, o que permitirá aos viticultores actuar. Salientan que a nivel preventivo é o momento de frear o avance da enfermidade en follas e acios. Din que a partir de martes, mira que o tempo mellora, pois é unha boa semana para retomar un pouquiño o traballo que se fixo na pasada, así un pouco meténdose en horas de non choiva e ir saldando como podemos a situación. Esta semana que se avecina pois máis ou menos como un botal, pois é unha hora de dar un tratamento prefloración, como Dios manda, e xa ir cun fin de semana tranquilo para que nos faga a floración correctamente. O importante é que vayas tratando a nivel preventivo o que ainda non está afectado por mildio, os racimos que estén sanos e as follas que estén sanas. É o único que podes ir a nivel preventivo. O perdido está, incluso vai ir empeorando hasta que realmente acabe secando ou hasta que o tempo axude un pouquiño con temperaturas altas e nos axude un pouquiño a eliminar eso seque, non siga o efecto multiplicador das esporas, non? Cambiamos asunto. As familias da Pobra que o desexen xa poden inscribirse no obradoiro de conciliación Móvete que se vai poñer en marcha durante os meses de verán. O prazo para facelo remata o día 30 deste mes de maio. Ofértanse un total de 180 prazas. O Concello da Pobra organiza un ano máis o obradoiro de conciliación Móvete. A través deste servizo pretenden facilitar a conciliación da vida laboral, familiar e persoal das familias e, por outro, ofrecer unha alternativa lúdica e de aprendizaxe para os nenos durante o verán. Na edición deste ano haberá algunha que outra novidade. Unha delas é que o número de prazas ofertadas limítase ás 180. A outra é que haberá un prazo de inscripción pechado, con data límite o 30 deste mes de maio. Dúas novidades importantes que temos este ano con respecto a anos anteriores é que o prazo de inscripción é pechado e comeza dende hoxe ata o 30 de maio. E outra das novidades é que o número de prazas é limitado. Ofértanse un total de 180 prazas que serán adxudicadas
atendendo a distintos criterios. Un deles, por exemplo, como pode ser estar empadroado na Pobra, ou para familias vulnerables, familias que se atopen desempeñando o seu posto de traballo no noso concello, etc. A actividade desenvolverase como é costume no CEIP Salustiano Reieiras entre o 24 de xuño e o 10 de setembro, en horario de mañá, de 9 a 2. Para aquelas familias que o precisen tamén haberá servizo madruga e comedor. As datas no que se vai a levar a cabo será dende o 24 de xuño ata o 10 de setembro, ambos incluídos de luns a venres en horario de 9 a 2. Aínda que o horario empeza ás 9 e remata ás 2, sí que hai a posibilidade para aquelas familias que o necesitan de empregar o servicio de madruga e máis o servicio de comedor. Para máis información, as persoas interesadas poden dirixirse ao Departamento de Igualdade, situado fronte á Casa Consistorial, ou ben no teléfono 981 83 27 64. A Banda de Música e a Radio Municipal de Valga celebran o seu 25 aniversario. Para conmemoralo, no municipio reuníronse unhas 500 persoas entre seareiros da agrupación musical e ointes da emisora. Foi nun acto festivo no Parque Irmáns Dios Mosquera, no que houbo gastronomía, música e xogos. Valga conmemorou o 25 aniversario da Banda de Música e da Radio Municipal cun acto multitudinario. O evento congregou no Parque Irmáns García Mosquera unhas 500 persoas, entre ointes da emisora e membros e seguidores da agrupación musical. Ela foi precisamente a encargada de abrir a programación da xornada cunha sesión vermú. Pola banda calculan os seus responsables pasaron en todo este tempo unhas 300 persoas. 300 rapaces de ben, de saber estar, de ter cultura musical, pero tamén mirar que equipo temos aquí detrás. Non pegan gritos, non berran, non fan cousas desas, simplemente son xente amable que hoxe en día uns xa se dedican a ser músicos profesionais, como temos moitos aquí detrás. E mentres a Banda de Música tocaba as súas primeiras pezas, Radio Valga lanzábase ás ondas. Cambiou todo tanto, recordo as cintas de casete cando as poñíamos, cando había que darlle o autorreverse para que seguiran funcionando, pasamos ao CD, agora xa estamos con outra historia totalmente distinta, é dicir, a evolución da radio en 25 anos foi tremenda, brutal. Antes pedíanche unha canción e non a tiñas, agora o que queiras. Cambiou todo e parabén. Nesta xornada festiva tamén participou o alcalde de Valga, que destacou a importancia de ambas institucións. Partimos de cero, non había experiencia de ningún tipo no noso concello e ninguna das dúas tareas e, bueno, para nós é unha alegría, unha satisfacción que se manteña ao longo destes 25 anos, que non é tan fácil, non? Ademais, en algún momento con bastantes dificultades, pero aquí estamos. Bello Maniro salienta que no concello había moito talento que permitiu darlle forma á banda municipal. No caso da radio, destaca a súa implantación entre a veciñanza, cun amplo seguimento nestes 25 anos. De feito, e malia a chegada de outras vías de comunicación, a radio segue a ser unha referencia en Valga na contorna. Eu creo que a música é a clave. Un tipo de música para unha xente pois dunha determinada idade, é unha música moi latina, hai moita música de verbena, moita música de orquestra, música de bandas, a parte de información toda que dase, unha información moi cercana. Ademais, nesta xornada conmemorativa, a banda sorprendeu o público cunha peza única, Fervenzas, inspirada nas de Parafita. Fai que o vento madeira teña un continuo discurrir de agua, mentres que o vento metal en bloque fai o choque contra as pedras, contra o muiño que temos ali de agua, contra as ramas, contra os ramallos, contra a pasarela que temos aí. Esta gran celebración inclúe tamén unha parte gastronómica e moita máis música a cargo da Orquestra Capitol, un dúo e un DJ. Tamén actividades pros máis cativos, unha sesión do Mago Noel e xogos populares. O Arousa Fútbol 7 fixo vibrar durante esta fin de semana o Concello de Ribadumia. Finalmente foi o Barça o que se impuxo na final celebrada este domingo na Senra. Os blaugranas gañaron o Valencia 3-0. Dous dos tantos anotounos Fode Dialbo Conde e o terceiro Alán Guerra. O equipo catalán chegou á final invicto nesta edición do Arousa Fútbol 7. Durante 3 xornadas o campo de fútbol ribadumiense foi todo un fervedoiro deportivo coa celebración desta 27ª edición deste torneo. Na primeira ronda do sábado
foron caendo todos os equipos galegos. En semifinais o Valencia eliminou o Levante e o Barcelona o Betis. Ademais, por aquí tamén pasaron outros equipos de referencia como o Milan ou o Dinamo de Zagreb. Unha competición que, por outra banda, supuxo tamén moito movemento durante toda a fin de semana no municipio, tendo tamén o seu impacto positivo nos negocios e na economía local. 16 equipos daránse cita na terceira edición do torneo de rugby de Santa Rita en Vilagarcía. Todos eles son conxuntos da categoría M14. A meirande parte son galegos e do norte de Portugal, aínda que tamén contarán coa visita dun equipo de Palencia que, por certo, repite nesta cita. Este ano a organización conseguiu darlle forma ao torneo dun xeito moi rápido grazas a que se trata dun evento que pouco a pouco está a coller renove no panorama deportivo. Os encontros van ter lugar este vindeiro sábado coincidindo coas festas de Santa Rita dende ás 10:30 da mañá en Fontecarmoa. Ademais dos ingleses, o equipo anfitrión, por ali pasarán tamén os mareantes de Pontevedra e outros equipos da zona como de Caldas, Vigo ou Lalín, xunto cos conxuntos lusos como o Braga ou o Palencia. Ademais, nesta terceira edición, os ingleses apostan por ir impulsando novas propostas dentro desta cita. Van poñer en marcha unha minicopa na categoría M12. Vamos a intentar ampliar o torneo pouquiño a pouco. Este ano vamos a facer unha minicopa da categoría M12 con o noso equipo de mareantes, e temos a visita dun equipo irlandés, os Instonians de Belfast, que é un dos equipos históricos dali de Irlanda, con moitos anos de antigüedade, moitos xogadores que chegaron a vestir a camisola irlandesa. Non vou a ser tan osado de decir que pois está xa o nivel de tradición o tan arraigado aos vilagarciáns como é Santa Rita, porque levañe anos de ventaxa de historia, pero dende logo os ingleses se fixeron fai moito tempo un oco nos corazóns dos vilagarciáns. E se o deporte ten que ser o fomento, sobre todo entre os máis xóvenes, dos valores, do respeto, da disciplina, da solidaridade, eu creo que pois este deporte creo que é o mellor exemplo do que se debe transmitir. Esta mañá presentábase no Concello da Pobra o Trail de San Isidro. A cita, terceira e derradeira proba do Circuito Trail Series 2024, vai ter lugar este domingo 26 a partir das 10 da mañá. Pechadas xa as inscricións na proba que terá lugar este vindeiro domingo 26 de maio. Participarán unhas 250 persoas. Inscrita no Circuito Trail Series 2024 que organiza Arousa Neo, o Trail de San Isidro dividirase en dúas distancias, unha longa de 21 km e outra curta de 15, ás que se sumará tamén unha andaina. Son 3 probas, 2 trails, un largo, un corto e máis unha andaina, recolles a modalidade da andaina. O trail longo, por decirlo de algún xeito, ronda os 21 km, dependendo do GPS co que mide, saleche 20,9, 20,5, 21,2, pero eso cuestións dos satélites. E salen 21 km en torno a 1.600 metros positivos. É unha proba dura, non vamos a engañar a ninguén, é unha proba difícil. As características do terreno de San Isidro así o piden, así o demandan, e aí está. É probablemente relación, distancia, desnivel e orografía do terreno, unha das probas máis difíciles que hai agora no circuito de carreiras populares de Galicia. A deste domingo será ademais a terceira e derradeira proba do Circuito Trail Series 2024, polo que ese día coñeceránse tamén os gañadores de cada categoría. Pecho o Circuito Trail Series, o circuito deste ano, decidirase quenes son os campeóns e campeonas do circuito e máis os equipos. Están os trofeos esperando polo seu dono, tanto do circuito como tal. Non hai, como o ano pasado, que estaban 2 corredores metidos en 1 segundo de diferencia, este ano chegan con un pouquiño máis de marxe, pero bueno, todavía pode pasar de todo nesta última proba, sobre todo porque, xa che digo, o terreno vai poñer a moita xente no seu sitio. Dende o Concello da Pobra destacaron a importancia deste tipo de citas deportivas, que cada vez contan con maior número de adeptos. Que eu como Concelleiro de Deportes, eu sempre digo en todas as roldas de prensa que fago que toda a actividade deportiva que se queira desenvolver na Pobra é benvida, que vai contar co
meu apoio e co meu departamento, e ademais estamos falando que esta prova deportiva vai se celebrar en San Isidro, que por orografía pois é perfecto para este tipo de prova, xa que ten os terreos pois teñen diferentes características, ten algún irregular, inclinado, algún, bueno, ten algún hasta incluso desafiante. Entendemos que todo o mundo vai poder completar a prova, pero bueno, é verdad que é un sitio pois perfectamente apto para este tipo de modalidade. Do deporte pasamos á cultura. Sete Falares cumpre 12 anos e nesta edición traerá ata Pontevedra contadores de historias chegados da Argentina, Portugal, Canarias, Castela e León e, por suposto, Galicia. Celebrarase entre os días 2 e 8 de xuño, estreando escenario. Vai ser no Parador Pontevedrés, que se suma ao Teatro Principal, as Ruínas de San Domingos e o Cita. É unha semana que está cargada de contos e historias que van a inundar a cidade de Pontevedra. Está claro que unha sociedade que conserva a súa tradición oral, que conserva as súas historias, pois conserva a súa memoria. As historias forman parte do que sería o noso imaginario colectivo, que é o que nos fai ter unha configuración como sociedade, como pobo. O espectáculo inaugural Tres Vellas na Romaría, protagonizado por Celso Fernández Samartín, Kiko Cadaval e Guti, xa ten boa parte das localidades vendidas. Celebrarase o domingo 2 de xuño ás 8 da tarde no Teatro Principal. Ademais, hoxe saíron á venda en ataquilla.com as entradas para asistir ao espectáculo de clausura do domingo día 8 ás 9 da noite, que reunirá a gran parte dos contadores que participan durante a semana nos Sete Falares. O prezo é de 8 euros. O resto de contadas serán con entrada de balde e libre ata completar cabida. A única excepción serán as 4 quendas da Rota de Historias do día 7. Precisarán retirada previa de convite na billeteira do Principal a partir das 8:30 da tarde do propio venres. A moda masculina reivindicouse esta fin de semana en Vigo da man do pontevedrés Carlos Volta. O Hotel Pazo dos Escudos acolleu a segunda edición de Eles Mostra Moda Home. A cita, que se celebrou por primeira vez en xullo do ano pasado en Málaga, baixo o nome de Ellos Muestra Moda Masculina, ten por obxectivo promocionar o sector da moda para cabaleiros en España. Desta volta celebrouse en Vigo para recoñecer o papel referente que Galicia xoga na moda masculina dende os seus inicios nos anos 80. Na pasarela puidéronse ver coleccións da firma de traxes de baño Breva, as propostas máis urbanas das firmas Bólido, Lusan e Leborato e o luxo sustentable da firma parisina instalada na Costa do Sol, JK Beauty Beldi. A industria galega estivo representada da man de marcas como Ciudad Vikinga, Rei Centolo, Etienne ou Esteban Freiría. Así, de desfile de moda marchamos hoxe, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais.